E oye, neste tempiño que levas xa co proxecto de Papaquino, como dicías, levas moito tempo tocando, non? Pero co proxecto actual, que é o máis bonito que che pasou a todo agora? Que esas cousas que diste? Porque eu sempre intento tamén facer e falar de paso que pase no futuro, creo que sempre hai cousas, momentos que o proxecto acabará mañán, acabará dentro de 10 anos, se chegará a isto, se chegará a isto outro. Pero creo que sempre hai cousas que se poden sacar como positivas e dicir, mira, xa me merece a pena por isto. Que se che ven á cabeza a ti? Eu hai viñáronseme tres cousas. Pois Se me as tres. permites vou char dicindo por orden de importancia para min, non? O primeiro é que si tuveches a oportunidade de ver os meus videoclips, por exemplo, eh, o primeiro videoclip que fixen foi Onde estás, o segundo foi Carrouchos, o terceiro foi un visualizer do Entroido de O Escade Namoreime de ti, e este último é un visualizer da cumbia de Revolar. E que fun facendo neste primeiro ano? En Onde estás, collín os meus amigos e como era o meu tema presentación, fixen unha festa na miña casa. E deixei ese momento inmortalizado para toda a miña vida. O segundo tema que fixen o videoclip foi Carrouchos. E Carrouchos, a maior parte do videoclip está grabado na miña aldea, na casa da miña aboa, coa miña aboa, comendo na casa da miña aboa, indo á horta coa miña aboa, camiñando con ela, co Sacho, facendo cousas que fago de forma natural, pero que quedaron eh, aí recreadas Sí. para toda a miña vida, eh, Joder. que aparte levan a miña música detrás. O terceiro foi Namoreime de ti, onde é un ska que falo a modo eh, romántico, como un amor que o meu primeiro amor que tuve nunca na miña vida, pois como que foi o Entroido de Verín. E o cuarto, na cumbia eu cantolle unhas verbas a unha rapaza para que quero revolar, que revolar aquí utilizámoslo como para facer de arbeiras a unha rapaza, e que gravei aos meus pais bailando cumbia, tío, nunha festa do meu pai é camionero e ten un camión, leva de autónomo toda a súa vida, e el e a miña nai son as persoas que a min me deron a oportunidade, me sentaron e me dixeron, oye, nós xa pringamos na vida, ao mellor xa tuvemos que fazer cousas que nos gustaron máis ou menos. Estamos che dando a oportunidade que ti fagas o que a ti che gusta, que ti vivas a túa vida a túa maneira, pero hai que traballar. Eu eso entendo e son consciente, son pois, o primeiro que me boto aquí 16 horas encerrado todos os días no estudio. Pero quedaronme, sobre todo deste primeiro bloque de traballo, eses 4 recordos, pase o que pase, porque eu entendo, eu como che dicía antes, eu sei pa onde vou, sea cando sexa, pero eu vou pa unha caixa, do que o queiran pagar os que queden aquí, que eu non quedo aquí, non, nin levo nada. Pero si eles se van antes, eu teño eso para toda a miña vida. Se eu me vou antes, eles teñen eso meu para toda a súa vida. Entonces eso é principalmente polo que eu, o motivo polo que eu fago música. Para min é por meus. Para eses momentos de acabar unha comida, coller a guitarra flamenca española, con 4 acordes, botamos aquí bebendo chupitos, falando toda a tarde. Eso para min é a música. Logo, a segunda cousa que máis ilusión me fai despois deste ano é a amizade que cerrei con Hugo, de como separamos o profesional da nosa amistad, porque realmente somos amigos antes que compañeros de traballo, pero como a presión de decir, oye, que igual este produto se pode facer funcionar, que ali onde vamos, menos en Berín, parece que porque igual non, eu creo que é porque non hai esta industria aquí na miña vila, e por eso hai esa ignorancia e ese como rechazo a pensar que se pode vivir desto, mellor ou peor, o sea, a Sí, mí sí, non me sí, fai sí. falta como dice a xente 3.000 euros ao mes e ir a Bali unha vez ao ano. A mí non me fai falta nada deso, eu podo vivir con 700 euros, 800 Con euros tempo para comer, mensuales. verdad? Eu para min xa está ben, facendo o que me gusta sin meterme na vida de ninguén, pero, bueno, a xente non lle entra. Vamos por aí fora e a xente di, hostia, que isto é escalable, isto como non habíamos visto isto, como non viramos isto? Pois non o biche porque somos novos, acabamos de arrancar, somos junior que cada vez se van planteando as cousas mellor, ya a base de forzarnos un ao outro, esa amistad ainda se reforzou moito máis, estamos vivindo cousas que non ten sentido, que vamos a festivais por aí non somos conscientes, nós somos conscientes e damos gracias á vida
Sempre decimos, Hugo, Xocas, que suerte temos, que ben vivimos. E é verdad, esa é outra das cousas que máis me puxo contento ou que máis ilusión me fixo desde que empecé a facer música, que foi realmente eu e Hugo xa somos inseparables independentemente do que pase, independentemente de que se cerre mañá Papaquino. E a terceira, este é algo máis este lle fixo máis ilusión a Hugo que a min, pero que se non a conto mátame. Hai un par de semanas fomos á festa do Albariño, a Cambados. Vale. E ali hai un monte. Eu non sabía que esa festa era tan masiva de xente, non? Moito, Pero xa que sí, fixamos? heavy. En vez de ir o fin de semana, que está máis masificada, fomos o martes e mércores, que son os arranques das festas ali en Cambados. E o segundo día, cando abren ali a carpa a mañá, os stands e todo eso, estábamos vendo unha botella de viño máis suco ali no medio, e había unha cantidad de xente, non sei, por unha estimación, cando estou a mellor nalgún concerto así, habería 2.500, 3.000 personas. Encambados, nós, de Berín. Aí estamos no medio bebendo unha botella de viño, pasaron unhos rapaces por detrás, serían 8 ou 10 rapaces e rapazas así da miña idade. E eu, a vez, non son moi instagramer, nin influencer, nin nada deso, pero de vez en cando, si que se estamos en algún sitio, mandámoslle unha foto. Apareceron un grupo de rapaces por detrás nosa, xusto ali na entrada da feira, case berrando. Bueno, a misión de hoxe era topar o Papaquino, que antes subiu unha foto aquí na feira do Albariño e está aquí. E claro, eu xa me girei en plan, é imposible que non este pasando isto a nós, Hugo, como non vai estar pasando isto a nós? E gireime, e os rapaces seguiron andando, e un deles xirouse cara a nós, e eu xa lle berrei así, e xa viñeron ali, O sea, queremos sacar unha foto, vale, o sea, irai. dixeron eso, claro, que eu estaba entendendo que o dixeron como que xa te viran, non, o sea, eles pasaron dicindo eso sen darse conta Claro. que estabas ti ali. Correcto, e andaron como 5 ou 10 metros máis e un deles xirouse hacia a nosa posición porque eles entraron de costas, o sea, nós estábamos de costas só por onde entraron eles. E un deles xirouse cara a nosa posición e no que se xirou xa levantei os brazos. E dixolle a un deles, pois mira, estabas aí. E viñeron aló, sí, a min, eu quedei así, eu dixo, podemos sacar unha foto? Saca mil, tío, por favor, isto é increíble, vamos, un chaval de Berín que non me conoce ninguén, que a mí non me conoce ninguén, que somos unhas junior. Daniel. Pois esa noite Hugo xa nin dormía. Claro, é que, joder, isto a xente lle pode parecer unha tontería e eu falaba un día dunha situación que vivín eu similar que pues, eu tamén non son nadie moitas veces, pois, lógicamente estás por sitios a xente non te coñece ni sabe quen és pasoume moi contadas veces, o sea, que os dedos dunha man e me sobran que me pasou algo parecido e se te acerca alguén e, oi, tú eres Daniel de Rincón de Daniel, non sei que, tal, joder, vexo unhas conversas túas, tal, que guapo. E claro, a xente pode entendelo como é por ego, e non ten nada que ver co ego, senón con esa sensación No. de joder, que hai alguén, o sea, porque ti sabes que te escoita a xente porque tes os números en Spotify, tes os seguidores nas redes e está aí. Pero non é o mismo saber ver números que de repente ver cara a cara Sí, xente físicamente. que te escoita e te valora e en ese momento ti, joder, son reales, o sea, é real o que Fora da túa zona, exactamente, porque eu non estuve encambados na miña vida. Claro, claro, Na miña claro. vida estuveran cambados. Tocaran, os rapaces foron que dixeron, non é por ego, dice, é que te vimos hai 2 semanas en Moaña e non sabíamos que existías, tío. E desde entonces Fan este produto absolutos. mola. Que guapo, E tío. eu fixome esa ilusión de decir, hostias, hai veces que non crees realmente que o faz, porque eu, se o fago de querer crecer, non é por min, é por Hugo. Para devolverlle a Hugo. Hugo é máis maior que a min e leva facendo eventos 12 anos da súa vida. E a Hugo joderono por todos os lados, engañarono por todos os lados. Entonces, se eu o fago de crecer, de por eso, é por él, non é por min. Por min é simplemente por o que te explicaba, de que eu fago, vou non seguir facendo, o que pasa é que este segundo disco quero facer algo máis tema de denuncia, sobre todo en político social, de como están controlando as administracións esta xente, e quero que nos vídeos que de eso tamén vean marcado con esa retranca que nos caracteriza, non? Para que a xente, pois, a ver se nos olvida, que falábamos antes. Joder, que guapo, que bonito e sen dúbida diríache que moito maior premio ter eso para o futuro que calquera mestre Mateo que poidas gañar, calquera
premio que poidas gañar, Latin Grammy, ou que sexa que poida vir no futuro, que xa la veñan moitos premios, non? Pero, joder, que maravilla, tío. Isto falo eu moito con Hugo. Eu que máis reflexo desas cousas son deses vídeos as miradas, tío, para cando non estés, eu o Grammy non o vou poder pôr na lareira cando teñamos 50, 60 anos, que é o que decimos eu, Hugo. Cando teñamos 60 anos acabamos toda esta movida, sentámonos aí na lareira, cos colegas e todo, e pómolo desde o principio ao fin, desde onde estás hasta onde acabemos. Sí. O Grammy ali non vale de enseñar para nada, para min. Non me vai facer, si o grano non me vai facer sentir nada en comparación con eso. Sí, sí, sí.